E a miña charla vai a tratar sobre os debuxos de anatomía de Leonardo. E titulei na Anatomía de Leonardo e actual son similares pero diferentes. Entonces, un pouco como introducción, ainda que xa falou meu compañeiro, comentar que Leonardo da Vinci foi o representante do home do Renacemento, e no Renacemento estudiábase, interpretábase unha realidade de un xeito novo, deixando un pouco de lado a religión, que foi o que predominou durante a Idade Media. E había unha necesidade de contacto ca natureza e utilizaron o home como modelo de perfección. De aí, esta imaxe do home de Vitruvio, donde se estudia, e é un dos temas constantes de Leonardo, o estudio das proporcións, non como para indicar a perfección. Ben, na época de Leonardo, todos os artistas que trataban de reproducir de forma real a anatomía, realizaban a disección, o estudio dos músculos, para reproducir de forma perfecta o que sería a morfoloxía externa e tamén a expresión dos sentimentos. E aquí, en que non se vexe demasiado ben, son un debuxo de Leonardo, donde reproduce perfectamente a musculatura superficial do que é a extremidade anterior dun cabalo. E tamén estudia, aparte disso, as proporcións, para, de cara a facer unha escultura, que neste caso era de Francesco Sforza, que non chegou a realizar. Ben, tamén teño que señalar que, aínda que soupera evidente que sabía ler e escribir, el considerábase un homo senza letra, un home que non sabía ler, pero non sabía ler latín nin grego, que ese era o idioma de transmisión do coñecemento da época antigua. Por lo tanto, empezou a estudiar anatomía sin ter coñecementos previos. Empezaría entonces desde cero. Tamén señala que os libros de anatomía da época vamos calificar de bastante básicos. E aquí temos algunhas imaxes de como se interpretaba ou reproducía a morfoloxía. E aquí teríamos unha cabeza cos ventrículos cerebrais, esas cavidades. Aquí, neste torso, vese os órganos da cavidade torácica e abdominal, pero veis que non aportan ninguna información con respecto á súa forma, un pouco, pero non á súa ubicación, a topografía corporal. E este sería tamén un torso humano, onde aparecen representados o corazón, o fígado, o estómago, e todos aí ocupando, sendo, digamos, máis ben esquemas filosóficos que anatómicos. E son todos contemporáneos, de 1503 e 1501. E, finalmente, quería comentar que, xa que Leonardo tuvo que realizar diseccións para representar mellor toda a morfoloxía externa, as condicións nas que traballou para realizar as diseccións eran diferentes ás actuais. Entonces levaban a cabo as diseccións sen fixadores, sen líquidos que preservaran ou retrasaran a putrefacción, e entonces tampouco tiña refrigeración, polo tanto tiñan que buscar sitios frescos para evitar tamén a putrefacción, e realizábase nos sótanos principalmente, con as desventaxas de que estaban mal iluminados e tamén mal ventilados. E finalmente, como a putrefacción solía ocurrir bastante pronto, eso implicaba que tiña poucos días para realizar a disección, e ademais, como Leonardo realizaba a disección e pintaba, ou realizaba os dibuixos, tamén tiña pouco tempo para dibuixar. Eso implica que el antes solía practicar as diseccións en animais e despois en humanos. Pero hai moitos detalles da anatomía humana que nunca chegou a perfeccionar, posiblemente por esa falta de tempo para perfilar os detalles. E, finalmente, na época de madurez de Leonardo, sí que consta que tuvo un colaborador de anatomía, que foi o profesor Marco Aurelio de la Torre, e en algunos sitios aparece Marco Antonio. Foi profesor de anatomía da Universidade de Padua e Pavía, e sábese que colaborou con Leonardo nestes 2 anos. E, desgraciadamente, morreu no 1511 a causa da peste, por lo tanto a colaboración non puido continuar, pero desa época datan os mellores dibuixos anatómicos de Leonardo, gracias á colaboración deste profesor de anatomía. Ben, en canto á anatomía de Leonardo, quería comentar que
Leonardo foi a primeira persona que aunou na súa persona o que sería un estudio científico e sistematizado ca habilidade para o dibuixo. Entonces foi considerado o primeiro dibuixante científico da historia. E despois hai dúas datas que marcan puntos importantes na vida de Leonardo. Concretamente, en 1489, Leonardo establece xa un esbozo do que sería o seu tratado de anatomía, que nunca chegou a publicar, pero era un índice bastante detallado onde aparecía xa desde un principio como sería ese tratado. Empezaba xa como método da concepción, como pasaba o feto a vida no útero materno, por que se producía o parto, como crecía o neno e despois, aparte de toda a morfoloxía da anatomía, tamén quería incluir dentro dese tratado o que serían os estudios dos distintos estados de ánimo. Como veis, iba a ser bastante completo, en el que nunca se chegou a publicar. E outra data importante foi en 1508, que no mosteiro de Nosa Señora de Anuova, en Florencia, había un paciente que era centenario e que falou con Leonardo antes de morrer e dixo que quería ser diseccionado por Leonardo. Leonardo estaba moi interesado por conocer os secretos da longevidade deste home e despois tamén por os secretos de unha morte doce, porque realmente quedouse como dormido. Ben, e desta disección quedan unhas descripcións de que as arterias deste home centenario estaban moito menos elásticas, moi endurecidas, e sería a primeira descripción que aparece nos textos de medicina sobre o que hoxe conocemos como arterioesclerose, o endurecemento das arterias. Ben, e simplemente comentar que a maioría dos estudios de anatomía de Leonardo aparecen recopilados no Códice Windsor, que hoxe en día é propiedade da familia real británica. Son dibuixos en encuadernado, folios soltos, e que estuveron en exposición recientemente. Dentro da anatomía de Leonardo vamos a empezar co aparato locomotor, que sería o esqueleto e músculos. Leonardo empezou a dibuixar estos cráneos en 1489. Foi a primeira incursión na anatomía e fixo unos dibuixos perfectos e tratando de buscar sempre as proporcións con estas liñas. Tamén Leonardo, neste caso, foi o primeiro que dibuixou de forma correcta a columna vertebral, a curvatura da columna vertebral, a posición correcta do sacro e así tamén a súa inclinación e a posición da pelvis. E esta imaxe sería da etapa posterior, cando a columna, xa na súa etapa madura, e sería a representación máis completa do que sería o esqueleto humano. E se ven hai uns detalles que non se sabe se utilizou huesos de distintos esqueletos. Por exemplo, esta escápula é un pouco máis grande do que sería proporcionalmente. Pero, esta páxina sería, digamos, un indicativo do que iba a ser o códice, o tratado de anatomía de Leonardo. Ben, aparte do que son os huesos, os osos, tamén se dedicou a estudiar os músculos, porque buscaba a perfección, digamos, os dibuixos máis realistas posibles nos seus cuadros. Entonces, estuvo moi interesado pola musculatura, o estudio da musculatura superficial sobre todo, e tamén dos músculos faciais que determinaban a expresión dunha cara. De feito, os músculos supoñen case o 30% de todos os dibuixos anatómicos que se conocen, o sea que tiveron gran importancia en Leonardo. Leonardo tamén coñecía a mecánica dos músculos, eso quere decir como funcionan a relación dos músculos cos osos e cas articulacións. E fixo numerosos estudios anatómicos de anatomía comparada basados en mecánica. E tiña claro, xa desde un principio, que se un humano quería andar como o que sería un mético, un caballo, teria que apoiarse sobre a punta dos dedos. E aquí ten estos estudios comparativos e con este, además, dibuixou os músculos como cordóns para ver, digamos, esquematizar
cal sería a acción dos músculos de cada músculo en cada articulación. En canto ao sistema nervioso, según as teorías clásicas, Leonardo considerou que o asento da alma, o asento físico, estaba localizado no centro do cráneo, seguindo estas líneas transversais, e a esta zona denominábase o sentido común. Este sentido común estaría ubicado a nivel na base do encéfalo, xusto posterior a este cruce que se denomina quiasma óptico, e onde estaría localizada a hipófise. E ademais, é curioso porque nesta zona hai unha gran cantidade de vasos que se denomina rete mirabile. Ademais, Leonardo foi o primeiro en dibuixar correctamente estas cavidades do encéfalo, que se denominan ventrículos cerebrais. E aquí teño unhas imaxes do que son os tratados de anatomía contemporáneos, e veis que dibuixan os que son os ventrículos cerebrais como esferas. Era completamente carente de sentido. Tamén se sabe que Leonardo realizou diseccións completas do que é o sistema nervioso dun humano, que incluye o sistema nervioso central, o encéfalo e a médula espinal, e o sistema nervioso periférico con estes pares espinais. E, ademais, Leonardo foi o primeiro que interpretou correctamente o que sería a formación do plexo braquial. Esos son os entrecruzamentos dos pares espinais que dan lugar á formación de nervios que van a aportar sensibilidade e a acción motora, que son os músculos do miembro anterior, ou sea, dos brazos, e tamén con respecto ao que sería as extremidades posteriores ou, en humana, as pernas, aportados polo plexo lumbosacro. Sería ese entrecruzamento de fibras nerviosas, perfectamente descritas aquí por Leonardo xa no 1508. En canto ás cavidades corporais, Leonardo ten varios dibuxos, estes concretamente sobre sería de vaca, donde aparece o diafragma. Xa se conocía a separación entre a cavidade torácica e a cavidade abdominal a través dese músculo membranoso que sería o diafragma. E ademais tamén representa as diferentes posicións que ocupa o diafragma dependendo da fase de respiración. Se a inspiración, o diafragma estaría presionando a cavidade torácica, mentras que se a expiración estaría, ao revés. Se a inspiración expándese a cavidade torácica, mentras que se a expiración o diafragma presiona os pulmóns para que expulsen o aire. En canto aos órganos da cavidade torácica, estes ocupan outro tercio dos dibuxos anatómicos de Leonardo. Por lo tanto, tamén lles dedicou moito tempo, pero polos textos sábese que non chegou a comprender exactamente cal é o funcionamento dos pulmóns nin o do corazón. Leonardo conocía que o corazón era o centro do sistema circulatorio, pero non chegou a comprender perfectamente como funcionaba. En esta imaxe, que sería de Ponto, porque solía realizar as diseccións antes en animais, vese perfectamente a tráquea cos anillos cartilaginosos e como se dividen dos bronquios. Pero a seguinte división en bronquios lobares que van a cada lóbulo, ela aí xa se perdía e simplemente realizaba unha distribución tipo árbol, pero sin ter en conta o número de lóbulos que tiña o pulmón. En esta representación aparece como se divide a tráquea en bronquios e as seguintes divisións que non facían referencia aos lóbulos, e aquí tamén aparece o diafragma, o estómago e o fígado acompañando. Nesta imaxe vemos o corazón e como se distribuye ou como se relaciona cos distintos vasos. En realidade, nas representacións de corazón humano, Leonardo sempre cometeu o mismo error, e iso supónse que é debido ás influencias dos textos clásicos de Galeno. E é que no arco aórtico, aquí onde fai a curva a aorta, os humanos teñen, dese arco aórtico, nos humanos salen 3 vasos. E Leonardo só representou un dos vasos. E iso sería indicativo
de que, digamos que extrapolou os resultados que encontrou en bóvidos e en cabalos, que só hai o tronco brachiocefálico. Ben, bueno, o corazón, como xa vos digo, foi dibuixado con moito detalle por Leonardo, e así como os vasos, tanto da cavidade torácica como abdominal. E ademais tiña a teoría de que o corazón funcionaba era como unha semilla, da que salía a raíz e as ramas. Aquí este sería, bueno, pues, os seus meus traballos dibuixando o corazón de bóvido. E aquí neste extremo pues, vese un estudio sobre as válvulas, unha das válvulas, a válvula tricúspide, entre o atrio e o ventrículo dereito. E en canto a cavidade abdominal xa, os órganos digestivos dibuixou o que sería o estómago, acompañado do bazo e do fígado. Está ben dibuixado tamén o colon, aínda que a distribución do intestino pois, difere un pouco con respecto á realidade. Pero o importante desta lámina é que Leonardo foi o primeiro en describir o apéndice no colon humano. Ben, finalmente, con respecto ao aparato reproductor, pois, hai algúns autores que consideran que Leonardo era bastante desordenado nas súas anotacións. Posiblemente fose porque daquelo papel era un ben escaso. Entonces aquí aparece unha representación do que sería o aparato xenital masculino conjuntamente cos ventrículos cerebrais, o sea que un pouco desubicado. Perfecto conocemento do que sería o aparato excretor, os riles, os uréteres, a vexiga, a uretra, e tamén ten bastantes deseños do que sería o aparato xenital masculino e do aparato xenital femenino. Ben, pero o culmen do aparato xenital femenino veñen nesta sección da reproducción, porque Leonardo estaba convencido da universalidade da reproducción. E entonces empezou a estudiar a reproducción en úteros gestantes de vaca. E neste caso vese este útero, bueno, demasiado claridad, vese a vagina, o útero e o ovario. E esta sería unha visión externa onde se aprecian estos que son os placentomas. Si se retira o útero, pues quedaría o corio con estos cotiledóns. Ben, aquí non sei se podéis adivinar o feto de bovino que hai nese útero aí flotando. Ben, este esquema que aparece aquí un pouco máis detallado sería un placentoma, que sería a unión do que se denomina caróncula uterina, que pertenece ao útero, e un cotiledón do corio. Ben, e en principio Leonardo realizou diseccións, xa digo, de animales e despois de humanos, e cometeu o mismo erro tamén extrapolou que estos placentomas tamén se producían na placenta humana, cando o tipo de placenta humana é diferente, só hai un disco, ten unha placenta discoidal. Ben, e aquí en outra imaxe vou a reproducir esos placentomas, pero aquí aparece o feto rodeado polo alantoides e flotando en ese líquido. Ben, e en canto ás innovacións, Leonardo innovou en todo, e a parte dos seus dibuxos, que comparado cos da época son magníficos e cos seus textos explicativos, ten unha serie de innovacións que vou a citar solamente tres. E unha delas era que Leonardo deixou descrito que para conocer perfectamente a estrutura ou como a forma dunha estrutura anatómica é necesario verla desde distintos planos. Entonces, comentou que era necesario verlo de frente, dándolle a volta, desde arriba, desde abaixo e tamén lateral. Ben, a mellor representación desta teoría son estas dúas imaxes, estas dúas láminas, donde se representan 180 grados de musculatura en 8 vistas. E iso é o que se sigue aplicando hoxe en día tamén tanto en anatomía humana como en anatomía veterinaria, que para aportar información solemos dar sempre unha vista craneal, unha vista caudal, dorsal, visto ventral e tamén visto desde o lateral. Outra das innovacións foi que
realizou diseccións sistemáticas desde o plano superficial, marcando todos os músculos, retirando músculos e accedendo ao plano profundo. E finalmente, como poder a extracción, simplemente representou os músculos con cordóns. Ben, outra das innovacións de Leonardo é que foi o primeiro, Leonardo, como comentei antes, foi o primeiro en debuxar e describir perfectamente a forma dos ventrículos. E para eso utilizou unha técnica innovadora, pero xa utilizada na escultura. Utilizou a técnica escultórica de rellenar con cera quente as cavidades, esperou a que se solidificara e despois elimínase o que é o continente. E por eso concluiu que a forma dos ventrículos cerebrales sería esta. Esta sería unha sección transversal. Hoxe en día síguese utilizando esta técnica principalmente para realizar represións vasculares. Inxectase unha resina, se se inxecta en arterias, utilizas unha resina de color vermello, se se inxecta en venas, unha resina de color azul, deixase solidificar nos vasos e despois retírase o que é o tecido circundante. E formanse estos moldes de vasos, neste caso, sería un pato, e todo isto son un entramado de capilares e no interior teríamos as grandes arterias. Este sería un molde dun riñón canino e, se hubiéramos a maior aumento, podríamos ver incluso aquí os corpúsculos renais, e este sería outro molde vascular, en naranja as arterias e en amarillo a pelvis renal e o inicio do uréter. Son técnicas que seguimos utilizando hoxe en día. E a terceira innovación que vou comentar de Leonardo é que Leonardo foi a primeira persona en realizar seccións transversais. Dentro destos esquemas de anatomía, realizou estas seccións transversais que, se vemos aquí, van a aportar información de distintas estructuras con relación ao total. E estos son de gran importancia hoxe en día para estudiar a topografía corporal. E o estudio destas seccións é de vital importancia para conocer os órganos, como se dispoñen os órganos a distintos niveles, e son de estudio necesario cando se quere interpretar distintas imágenes das técnicas de diagnóstico. Ben, esta sería unha sección transversal a nivel dunha vértebra torácica onde se aprecian as costeras, e aquí estaría o fígado e este sería o estómago. E estas son seccións frontais. Ben, estas seccións son importantes, como vos comento, para interpretar as imaxes, por exemplo, da tomografía axial computerizada, o que conocemos como TAC. Esta sería unha sección de cabeza, transversalmente, e esta é unha sección de cabeza, pero saxitalmente. Entonces, aí temos aportan información sobre como se sitúan esas estructuras que nos interesan. E esta sería outra imaxen de TAC, unha imaxen transversal do abdomen, igual que aquí. Esta é unha vista frontal e esta unha vista saxital. Ben, e finalmente, creo que me extendí un pouco demasiado, en canto a anatomía actual, pois seguimos como antes, pero melloramos un poquito. Entón, na actualidade sí que podemos utilizar fixadores que digamos que retrasan un pouco o que é a aparición da putrefacción, podemos utilizar a refrigeración e seguimos utilizando métodos tradicionais ainda que un pouco mellorados. Este sería un pulmón de équido de cabalo, insuflado, secado con aire e despois barnizado. E queda con a forma que mantén dentro da cavidade torácica. Pero, hoxe en día, o método estrella para os anatomistas é a plastinación, que son pezas preservadas de forma indefinida. Simplemente consiste en retirar a auga e en vez de auga introducir resinas incoloras que van a manter a forma, e este sería un sistema nervioso humano. As imágenes que vou mostrar de plastinación pertenecen ao Museo Plastinarium, que está en Guben, Alemania, que é a sede de, digamos, a referencia mundial. E este sería un sistema nervioso de humano diseccionado e conservado, así con esa resina, que sería a plastinación. Teño aquí outras imágenes
Este home estaría xogando a xadrez, non poño a imaxe, pero ten toda o que sería a médula espinal e os pares espinais diseccionados con estas membranas que rodean a médula espinal. Esta sería a parte do sistema nervioso autónomo. E estas, plastinación de corpos. Este sería unha muller que se ve que fumadora, se comparáis con este pulmón que está máis blanquecino. E veis aí os órganos situados que aporta información en canto a topografía e en canto a relación de esos órganos co seu entorno. E finalmente unha imaxe de veterinaria. Esta sería unha sección de cabeza de cabalo teñida para diferenciar os distintos tecidos con calcio, neste caso os dentes e a mandíbula. E nada máis, concluir que si Leonardo realmente foi un adiantado do seu tempo, e se houbera publicado estes estudios de anatomía, pois a anatomía europea realmente debería ser moi enriquecida. O malo é que estes dibuxos salieron a luz 400 anos máis tarde de cando os ideou e, polo tanto, non aportaron nada a medicina, porque cando, digamos, que apareceron as técnicas, durante 1900, pois eran tan boas como as de fai 400 ou 500. E nada máis, moitas gracias.